Segundo denuncian os nacionalistas, na derradeira sesión da Comisión de Patrimonio, as técnicas da Oficina de Rehabilitación do Casco Histórico certificaron que o pintado deste mural sobre unha parede que conta con protección ambiental non pasou os pertinentes trámites administrativos nin de control de patrimonio. Na derradeira sesión da Comisión de Seguimento do Casco Histórico de Noia, as técnicas da Dirección Xeral de Patrimonio e da Oficina de Rehabilitación do Casco Histórico de Noia certificaron, despois dunha pregunta do Bloque Nacionalista Galego, que o Goberno municipal rachou coa legalidade ao facer unha actuación sen ningún tipo de tramitación sobre unha parede que ten protección ambiental no documento de rehabilitación e protección do casco histórico de Noia e que ademais ten exposto ao seu pé o histórico viaduto medieval da nosa vila. O BNG non lle satisfán as explicacións do grupo de goberno alegando descoñecer a necesidade de contar cos permisos e cualifican de exemplo inaceptable o seu xeito de proceder, posto que non se axusta a legalidade. Non aceptamos que o alcalde afirme, como ten afirmado na comisión, que descoñecía que tiña que cumprir cos requirimentos que ten que cumplir calquera veciño ou veciña que actúe sobre un entorno que conta cunha determinada protección. Polo tanto, desde o BNG, o que exiximos é que dunha vez por todas desde o Goberno municipal se comece a actuar conforme a tramitación, se comece a actuar conforme a legalidade e que se conte, cando se queran realizar actuacións sobre o casco histórico, se conte coa opinión e con magnífico traballo que realizan unhas profesionais como as que temos na Oficina de Rehabilitación do Casco Histórico de Noia. Os nacionalistas inciden en que non se opoñen a estas actuacións, todo o contrario, xa que apoian os colectivos de arte urbano para recuperar zonas degradadas do municipio, pero sempre que se axusten á legalidade e respeten o ditame dos técnicos con competencias na materia.